pero que foi cando naufragou o Prestige. Cando naufragou o Prestige, a sociedade galega convocou a prensa logo chamou a zona cero, que era a zona máis afectada, a zona de Mexía. E fun cun fotógrafo, amigo meu, que iba a fotografar todo aquilo. E a mí pareceume, a parte dos estudos, isto é perfectamente pornográfico. E entón eu quise escribir un rap falando da pornografía do chabacón. O que pasa é que ás veces os poetas non controlamos moi ben o sentido da música. Só a veces unha mensaxe mariña, gráficamente viscosa, pornográfica, nada, mente viscosa, só a saber, que sabe, a poesía, líquida orgánicamente, a merda de poeta, a merda que mata a poesía, a merda no mar. Metáfora que aí me gusta empregar moito, non? Que é cando... Se é unha... Colladora de anciáns ou unha microinstituto? É unha colladora de anciáns. Típica de Corismo. Non sei, ti sabes a que página está? Como se Sí, na 39. 39. E que se te fixas, fala de cuidadora do caso. Por eso, os ocasos é unha metáfora, claro. Os ocasos é a belleza, non é a cercanía da morte, non? Por eso falo dunha cuidadora de anciáns, unha persona que se dedica a acompañar e a cuidar a alguén que xa non se va de considerio, non? E algo que un circuito na terra, ou dunha moto que rompen globos no aire. Logo prosigue coa lectura, que ás veces provoca reaccións químicas no corpo. Dunha mesa próxima xorden as voces inesperadamente altas. Dúas mulleres escriben de xeito acalorado. En realidade, é só unha delas a que rifa, ruxindo, estirando o rabo e erguedendo as gagoupas para reprocharlle a súa interlocutora que non a entende ni a atende. A outra muller mantén a calma e emprega un ton de voz